Bueno, unha vez creadas as dúas máquinas, os dous clientes, cambiados o nome, o que teríamos que facer, o seguinte que teríamos que facer é metelos na rede, vale? Lembrade que as condicións para que dúas máquinas estén na mesma rede, bueno, primeiro tedes que mirar que a conexión do VirtualBox, que a configuración do VirtualBox é correcta, este está en rede interna Xilgaro, vale? O server está en rede interna Xilgaro e este que eu teño arrancando está outro cliente, está a rede interna Xilgaro. O sea, que a primeira condición, correcta. A segunda condición sería modificar os interfaces, vale? Xa vimos como andar modificando os interfaces. Vimos de facelo dun xeito estático, pero, bueno, realmente con dous equipos non hai ningún tipo de problema, pero unha corporación, isto sí que xa plantexa problemas, non? Entón, xa que temos o Active Directory, bueno, instalamos, xa temos DNS, imos instalar un DHCP, pese a que non é obxectivo deste módulo ver o servicio de DHCP, pero está relacionado tanto coa parte de redes como coa parte de Active Directory, bueno, vai nos facilitar bastante a vida, non? Entón, imos con ele. Abrimos o servidor, bueno, o servidor eu xa o teño aberto, e o que facemos é administrar, como os outros servicios, non? Damoslle agregar roles, o tipo de instalación, vale? Basada en características ou roles deste servidor, buscamos o servidor de DHCP que é este de aquí, vale? Agregamos as características, damos a seguinte, aparece o resumo, queremos que reinicie automáticamente o servidor? Non é necesario. Vale, que inicie e esperamos a que remate. Vale, despois de un ratiño de espera, aparecenos que dice requiere configuración, instalación correcta, pero hai que completar a configuración. Prememos no seguinte enlace e completaremos a instalación, vale? Di que se realizaron os seguintes cambios, que crea os seguintes grupos de seguridade para a delegación da administración de servidores de DHCP. Decimoslle que seguinte, este é o noso dominio, vale? Decimoslle que confirmar, vale? En principio xa estaría, o sea que damoslle a pechar, vale? Pechamos, e bueno, xa temos aquí o noso servidor de DHCP. O primeiro que temos que facer é crear bueno, un ámbito novo que será, bueno, máis ou menos o rango onde asignará esas IPs aos nosos clientes, vale? Entón, para iso iremos a administrar, bueno, vedes que aquí aparecen, bueno, os resumos dos mensaxes, xa os podemos pechar, damoslle a administrar o vamos a ver, un segundo, non, ferramentas onde temos o DHCP, damoslle o DHCP e aparecenos esta ventanilla, vale? Aquí temos o noso dominio, vale? E temos co IP versión 4 e IP versión 6. Imos utilizar IP versión 4, vale? E aquí, dentro de IP versión 4, damoslle co botón dereito e dicimoslle queremos crear un ámbito novo, vale? Vai nos sair un asistente típico de Windows para crear un ámbito e se continuamos. O primeiro que nos pide son descripciones, vale? Que non ten máis importancia que a de deixar uns nomes significativos, vale? Rede local, Xilgaro. Nome do ámbito, despois dinos a IP inicial, vale? IP do rango. Aquí sí que xa é importante, vale? Nos imos utilizar a dirección de rede 10.1.0.0, vale? E vai comezar na 10, vale? E vai rematar 10.1.0 na
50, é dicir, asignará IPs entre a 10 e a 50, vale? Opcións de configuración que se propaga ao cliente de HCP, vale? Ten que propagar tamén a máscara de subrede. Lembrade, hai dos xeitos de indicar a máscara, ben por longitud, ben por, bueno, decimal con puntos. Vamos ao seguinte. Non queremos exclusións, vale? Duración da concesión, vale, podemos deixar así. Deixámoslo desas configuracións as opcións de HCP para este ámbito. Temos que sí. Enrutador, vale. Non temos ningún enrutador, pero bueno, utilizaremos, o sea, non creamos ningún router na nosa rede, pero bueno, utilizaremos este. 0. Un segundo. Vale, de 0.1, damos de agregar. Seguinte, vale, ponos que o dominio primario é o noso dominio, vale, o servidor DNS é correcto, é a IP desta máquina. Seguinte, vamos con NetBIOS. Servidores Windows deixámoslo por defecto e activamos este ámbito agora, vale? Xa o teríamos activado. Ben, imos comprobar que funcionou todo isto, vale? Entón, arrancamos a máquina de Windows 10, o cliente, e collemos e imos configurar o interfaz. Abrimos as redes, Ethernet, cambiar opcións do adaptador, aparece o adaptador, rede non identificada, vamos ás propiedades de TCP e damoslle asignación automática, vale? Pechamos, agora se tiveramos un sniffer poderíamos ver todo o que está facendo, pero non o temos, entón simplemente abrimos, damos un ratiño que vai algo lento, ipconfig/, agora vemos a configuración da rede. Mellor o escribimos ben, ipconfig/, vale. Nome do host, xa nos aparece servidor DNS o 100, vale. Isto coa máquina que podemos dicir, bueno, é que está collendo a dirección, pero se non nos fiamos, vale, en principio estaría funcionando, pero se non nos fiamos sempre temos a opción da segunda máquina que eu non lle din, non sei vos, pero non lle din a ninguna dirección IP, entón vimos aquí, abrimos a configuración de rede, exactamente igual que outra máquina. Vamos a propiedades, editar, xa está en automático, vale. Moi ben, vamos a abrir un PowerShell e vemos ipconfig/all. Vale, neste caso todavía non acolleu. Ben, vamos a volver a facelo. Vamos a Ethernet, cambiar opcións de adaptador, propiedades, vale, témola en DHCP. Nestos casos, a veces, cando non colle a configuración, é porque, neste caso, colleu a configuración, fixademos que está collendo a IP do servidor ou ben da pipa ou do VirtualBox. Se vemos que sigue nas mesmas, bueno, podíamos tirar o interfaz e volver a levantalo, pero tamén algo moi recurrente consiste en reiniciar a máquina, vale? Reiniciamos a máquina, a ver se temos sorte. Directamente, creo que acabo antes
do PowerShell e mirando que dirección é asignó. Vemos que configuraron. E fixadevos que colleu a seguinte IP disponible, vale? Neste caso 10.1.0.11, colleu a máscara correcta, colleu o router, colleu o DNS, o servidor de HCP colleu o DNS, vale? Xa temos as dúas máquinas configuradas en facer absolutamente nada, vale? Bueno, neste caso tivemos que facer un reinicio, pero bueno, como eu tiña a máquina levantada, no vosso caso, se non tiverades levantada e arrancades, vai coller o DHCP que xa tedes montado. Entón, bueno, obxectivo cumplido, xa temos o DHCP montado.